Pontevedra convida aos seus veciños a facer deporte. A vida e movernos é a nova campaña da Concellería de Deportes, un amplo programa con propostas que buscan fomentar a actividade deportiva máis aló da práctica federada. A vida e movernos trata de conseguir trasladar aos cidades de Pontevedra que temos unha gran instalación deportiva que é a nosa cidade. Son as nosas rúas, son as nosas prazas, son os nosos espacios públicos, son os nosos paseos e son as nosas rutas. E aproveitar esta cidade, todos os recursos desta cidade para potenciar e fomentar os hábitos de vida saudables e entre eles o exercicio físico. Con este obxectivo, dende xullo e ata finais de ano irán presentándose propostas variadas e dirixidas a todos os públicos. Haberá actividades para que todas as persoas con independencia do seu estado físico, da súa edade, das súas capacidades, poidan participar neste proxecto que é a vida e movernos. A primeira actividade será este venres. A Praza de España converterase nun escenario pro hip hop e a danza urbana, a cargo da Escola de Danza Getting Jiggy. Pero ao longo deste mes teremos clases de yoga na Alameda, teremos tamén marcha nórdica en algunhas das rutas que logo van a conformar o Metrosan, teremos talleres para aprender a relaxarnos, teremos talleres para combatir o estrés e a ansiedade, e logo haberá moitas máis cousas. Iremos engadindo cousas, haberá cousas para facer no río, haberá cousas para facer nas rutas que bordean a cidade, haberá cousas cos cans. Dende a Concellería de Deportes explican que o programa A Vida e Movernos nace con vocación de continuidade, polo que non desbotan nun futuro levar as súas propostas tamén ás parroquias pontevedresas.